Bo día a todas e a todos, benvidos a este acto, onde imos dar lectura ao manifesto da CRUE Universidades Españolas pola eliminación da violencia contra as mulleres neste 25 de novembro do ano 2025. A CRUE Universidades Españolas súmase un ano máis á conmemoración do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, a reivindicar o papel das universidades como axentes activas na loita contra as formas desta violencia. Segundo datos da ONU Mulleres, unha de cada 8 mulleres entre 15 e 49 anos foi vítima de violencia por parte da súa parella só no último ano. Porén, alí onde existen marcos legislativos, servizos e sistemas sólidos, os índices de prevalencia son 2,5 veces inferiores. En España, a pesar dos sistemas de prevención desenvolvidos, 36 mulleres foron asasinadas no que vai de ano polas súas parellas ou exparellas. Desde CRUE Universidades Españolas, en coherencia coa Declaración e Plataforma de Acción de Beijing, no ano 1995, referente internacional na defensa dos dereitos das mulleres, do que este ano celebramos o seu 30º aniversario, recoñecemos que a violencia de xénero continúa a ser un grave obstáculo para o libre desenvolvemento e integridade das mulleres. Malia os avances, esta violencia persiste en múltiples formas, moitas veces invisibilizadas e adáptase aos novos contextos sociais e tecnolóxicos. Por iso, compre adoptarnos un enfoque integral e transversal, que atenda non só as manifestacións máis evidentes, senón tamén aquelas que operan de xeito máis sutil. En España, confiamos en que a renovación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, levada a cabo o pasado mes de febreiro, continue a reforzar o compromiso institucional e ampliar as medidas de prevención, protección, reparación e recoñecemento de distintas manifestacións de violencia machista que non foron abordadas con anterioridade, a vicaria, a económica e a digital, que amplían o campo de actuación cara ás realidades antes desatendidas. Estas realidades requiren unha resposta coordinada en que as universidades desempeñemos un papel esencial como xeneradoras de coñecemento, conciencia crítica e compromiso coa cidadanía. Como entidades de educación superior, temos a responsabilidade ética e social de contribuir á eliminación da violencia contra as mulleres desde a formación, a investigación e a acción institucional. Neste contexto, as universidades españolas contamos con unidades de igualdade e protocolos específicos para previr e actuar fronte á violencia contra as mulleres. E botamos a andar programas de formación, sensibilización e investigación nesta materia. A través destas estructuras non só lles ofrecemos ás vítimas apoio e acompañamento, senón que tamén traballamos para promover unha cultura institucional de respecto, equidade e corresponsabilidade para contribuir activamente ao cambio social desde o coñecemento e a educación. Por todo isto, estamos chamadas a continuar impulsando políticas de igualdade e de prevención da violencia machista, polo que, nun día como hoxe, proclamamos a nosa vontade de ser espazos de liberdade e respeto, reafirmando o noso compromiso na construción dun futuro libre de violencias contra as mulleres. Moitas grazas pola vosa presencia. Continuaremos o acto no Salón de Graos, onde se celebrará a entrega tamén dos premios.